tamaño, espera que vou a gravar, espera aí. Aquí estamos. Entón, este é o outeiro Fisterrán. Conta, dime. Aquí, pois, cando había nordeste, facíamos igual que no depósito da agua, o que collía isto, que aquí había para os que cabíamos aquí. Claro. Facíamos aí, poñíamos as velas, para facer algo de colchón, entonces pasábamos aquí, tapábamos as velas, pegaba o sol e dormías como un raio. Como Dios, aí. Sí. Para que voulle facer aquí o vídeo para ver. E logo, a ver. E nunca vieras isto? Si, a ver, eu teño pasado, pero é o que falamos, pásase por aquí, pero non saben as historias, entendes? Aquí non ten estado. Hostia, pois hai unha boa laxe aquí, Aquí non ten estado, se non estaba mal limpo. Hai unha boa laxe, joder, lá. Campaña, que tráfico por un lugar. Pois mira, ti, aquí xa nin tenda de campaña, xa nin nada. Nordeste, aunque chova, aquí non se chova. Tampouco, non coño que fai abrigo. Fai abrigo, está aí a sotamento, sí. Este era un hotel. Ajá. Para aquela era un hotel de 5 estrellas. Aí sí, E logo. Amigo, o que eu coller isto aquí para dormir e... Sí, señor. Ainda que chovera, non había problema. Home, se chove de sur, sí. Claro. Se chove de sur, sabes que... Pero sendo vento así e tal... E cando era vendaval maño, se pasabades algunha noite, para que sitios ibades? Para norte do Faro, non? Cousas raras, Non. Nunca había como para quedarte aquí. E cantas lanchas diste que podía haber aí fondeadas? Coño, porque aquí estaba o Puto de Quilmas, estaba o Sinal, as que viñan para aquí. As que lle botaban pro nordeste, pois... Que podería haber igual 20 lanchas seiteiras? E ten habido. 20 tranquilamente. Ten noites que nunca había lanchas aquí. Carallo. Había que amarrar un ao lado das outras. Hostia. Porque todo Dios se metía aquí ao abrigo. E isto con o nordeste, isto é un forno, Chió, aquí si coño. Isto é un forno. Sí. Amigo, deitabas-te aí, non se quedaba, xa non ibas á alba. E estas laxes, maño, aquí na illa do sur, que por aquí casi que xerra o mar, no illote este de sur hai algún nome? Non hai nome así en ningún, non? Bueno, o nome xa nombramos a de Costiña, a falsa, sí. E depois xa as crevantes, a illa, sí. De sur de Fisterrán. E ves aí, aquí polo medio, sí. Polo medio ten que haber mal tempo para non poder pasar. Ajá. Que non serra. Claro, sí. Coa marea alta, sí. Que coa marea baixa nada que non é. Isto pasa a dos buchecos. A dos buchecos. A dos buchecos. Porto dos buchecos, sí. E a illa dos buchecos que me dixeste, sí, tamén. Sí, claro, a illa. Vale. Vamos aí a repasar un pouco ahora que estamos por aquí. As pedras do sur dixestesme que aquela era a falsa. Non, a falsa non a ves agora. Xa, pero... Claro, pero... Este é a de Costiña, a da Costiña. A ver, espera que lle dou... Aquele é o lombudo. O lombudo é a grande a dereita. O de fora. O lombudo. Sí. E esta de aquí? A de Costiña. A de Costiña. E despois as outras, as crevantes. As crevantes. E despois a do medio, a grande, é a laxe das crevantes. Ajá. E despois a de suri é o pituiño das crevantes. O pituiño... Das crevantes. Das crevantes. Sí. Perfecto, vale. Perfecto, como dis ti, verdad? Como é? Perfecto. Perfecto, aí. Perfecto era de nombre. Efectivamente. É perfecto que estaba. Sí.